Hai moitos medios de transporte para chegar á nosa comunidade, en vehículo propio, en avión, en tren, en bicicleta, en autobús e tamén en barco. O presidente de Portos de Galicia fixo un balance dos tránsitos na nosa comunidade, que en comparación co 2016 tiveron un ascenso do 20% no primeiro semestre deste ano. Conxunto de Galicia, incremento das embarcacións en tránsito primeiro semestre 20%, Rías Baixas 11,3%, Ría de Pontevedra 28%. 2.426 barcos chegaron ás costas galegas no primeiro semestre do 2017. Os portos das Rías Baixas son un dos grandes favoritos na comunidade galega. E destaca porcentualmente o incremento que acada o porto de Pedras Negras no Grove, un 142%, certo é que son plazas moi concretas. Se incrementa tamén un 116% o porto deportivo Juan Carlos I de Sanxenxo e un 20% o porto deportivo de Portonovo. Sanxenxo ten dúas instalacións como de todos é sabido. Hai un pequeno descenso de Combarro, pero tendo en conta que Combarro na comparativa parte xa de niveles moi altos de ocupación desde o punto de vista de tránsitos. Os lugares de procedencia das persoas que viaxan en barcos son principalmente Francia, Gran Bretaña, Irlanda, Alemaña e Croacia. O perfil destas persoas é cunha idade media entre 50 e 70 anos e cunha posición económica cómoda e coñecedores do espazo marítimo. O turista fai unha media de 1,5 noites na nosa comunidade e deixa 200 euros aproximadamente, o que significa que neste primeiro semestre deste 2017 e grazas aos tránsitos, Galicia tivo un retorno económico de 800.000 euros.